Por eso traemos a unha persoa especializada no tema da PAC. Numerosos gandeiros da comarca chegábanse esta mañá ao local dos sindicatos, onde a Extensión Agraria celebrou unha charla para tratar sobre as novas que presentan no 2012 as axudas da PAC. Entre elas haberá axudas específicas para o sector cabrún e reestructúranse as axudas do sector lácteo. Dentro do sector lácteo desaparece unha axuda que había que se chama adicional lácteo, que había todos estes anos e que se integra ahora nas outras dúas axudas que hai, que unha é pola calidade do leite e outra é para explotacións de leite en zonas vulnerables, non? Todos os importes van ser máis ou menos pero reestructúrase desa maneira as axudas. Unha reunión onde tamén se falou da reforma da PAC, prevista para o 2014. A grandes rasgos é que desaparecen os dereitos que hai actualmente e generanse uns novos dereitos que previsiblemente terán o mismo valor para todos, non como agora, que os dereitos de pagamento único varían o valor dependendo de cada titular, e eso, aí é onde haberá bastantes diferencias con respecto á situación actual, non? E por outro lado, está prevista a posibilidade de que haxa axudas ligadas á produción, pero é algo que está aberto á negociación dentro de cada Estado. E aí, tamén, dependendo se as hai ou non as hai, esas axudas ligadas á produción, pois a xente terá máis diñeiro de axudas ou non, pero iso está todavía no aire, non? Unha reforma que preocupa os gandeiros que temen que se rematen ou se reduzan considerablemente as axudas europeas destinadas para o sector. O primeiro que lles inquietaba é se iba a seguir habendo axudas ou non, non? Porque, había o rumor que ao mellor se terminaban as axudas está previsto que a siga habendo, máis ou menos o diñeiro para cada Estado vai ser similar, ou sea que tampouco vai haber un descenso importante, e o que máis preocupa, o que máis inquieta é a falta de superficie. En Galicia, con respecto a outras comunidades autónomas, dispoñemos de menos superficie útil para xustificar axudas e moita desa superficie útil realmente non chega aos solicitantes, está inmobilizada por ser propiedade de titulares que non se dedican á actividade agraria, non? Entón, ese é o problema máis grave que ten a xente e é consciente delo, e é onde temos que incidir para intentar buscar algunha solución e poder aumentar a superficie de cada explotación. Posibles solucións? Non é fácil, o tema non é fácil, pero aí todo o mundo terá que intentar moverse e en toda a provincia hai moitas superficies que son terreos que hoxe por non cuidalos non sirven, non son admisibles para as axudas, non? Entonces unha solución é cuidar esos terreos, limpialos, terreos que están a monte, limpialos para poder utilizalos, non? E despois outro problema é a titularidade da terra, claro, pero eso a día de hoxe non hai unha solución radical que diga vamos poñer a disposición a terra de outros para os que as necesitan sin que haxa voluntad por parte dos titulares, non? Entonces, eso habrá que irlo vendo pouco a pouco e cada cual terá que moverse e intentar conseguir esas superficies.